Non sei para que vos pago se non facedes unha dereita. Isto é un negocio. Teño un legado que manter, unha reputación. Por que crees que me chaman o temido? Ninguén lle chama así, xefe. Non? Pois deberían. Recupera esa mercancía, xa! Xa contactei con mellorarme pro traballo, xefe. Ben, agora sácateme de diante. Espera! Antes de irte, xa sabes o que tens que facer. Non sei por que non me chaman así. Sería un nome da hostia. O temido. Sona ben, verdade, Vito? Arrorró meu neno, arrorró meu sol. Está feito. Cando teñas as instruccións, pégame un toque. Que foi iso? Pa mí, que atropelamos algo. Ou alguén. Veña, acelera antes de que nos vexan. Espera, que isto seguro que sobe as visitas do meu blog. No, sí, isto seguro que a sube. Mentres non sexa un can... Un gatiño. Eu creo que é un home. O mellor é un porco bravo. Porco. Pura. Ai, como te boto de menos, Puriña. Traficantes, fugitivos e agora asesinos. Pero que imos facelo? Seguro que non queres unha pasteliña pa poulas de California, todo natural, por suposto. A min axudoume moitísimo cos cambios de humor. Ai. ¡Ánimo, ánimo! Que seguro que non foi nada. Ademais, isto vai ser super divertido. Ímolo pasar genial. Ir de road trip, descubrir crocodiles. Que cartos! Veña, imos a respirar todos xuntos, ¿sí? Pero mellor marchamos para casa, Que eu non son un home de aventuras, que son perito, por Dios. Non tienen caso, que eu non volvo a treinar nin morto. Veña, inspiramos, expiramos. Inspiramos, expiramos. Que respirades, hostia! ¡Es horrible! ¡Azul! Sabían, somos uns asasinos. ¡Asasinos! Como puido combinar eses calcetís con ese traxe? Eu maldigo vos, deuses da moda! A verdade é que son feos de carallo, Bueno, xa non hai nada que lle facer. Marchamos daqui antes de que nos vexan. É por iso, meus malditos, sempre hai que ir ben combinados. Nunca se sabe cando vos pode pasar. Un coche por riba. Estamos seguros de que está morto. Unha vez coñecín a un home que sobreviviu na India despois de que un elefante lle pasase por riba 2 veces. E por que lle pasou por riba? Gañou unha aposta. Gañou. O elefante. Veña, liscamos, deixa da Dumbo. Pero ti tamén o coñecías. Pero entón estamos seguros de que está morto. Eu diría que sí. Hola, son Jenny, Coolhunter, futura estrela de internet. Permíteme que te saque unhas fotos para o meu blog, porque levas un traxe moi cool. Mira, esta gravata que ben combina e o chaleque tan ben posto. Nunca coñecí un home con unha fibra tan ben colocada. Este paquete tan... Acabades de matar o meu millor home. Así que estades en débeda comigo. Ides coller ese paquete e seguir as instruccións punto por punto. Non queredes que o xefe se decate deste pequeno incidente, verdade? Eu son experto en levar paquetes. Edes nos pagar por isto, non? Como te atreves? Por suposto que sí. Se aceptades, tedes que firmar aquí e aquí. Así xa vos cobre o seguro e esquecemos o papeleo. Temos que firmar todos o cun chega. Cun chega. Ademais, ninguén se fixa nestas cousas. Puro trámite. A ver que vos deixo un boli. Espera, ides firmar? Pero que traballo, Eu non traballo, iso de pobres. Non. Que van pensar de mí nas altas esferas de internet? Moi ben, rapaces. Tedes 24 horas para facer o traballiño. É un placer facer traballos con vos. Outra cousa máis. Como a caguedes, voume ocupar persoalmente de facervos picadiño
e botarvos de comida aos porcos. Porcos. Pura. Puriña. Ti non a chegaches a coñecer, pero recordasme tanto a ela. Con esos peliños no peito, esos brazos tan fortes. Ai, Puriña, que te boto de menos. E quedo partido animalista. Está moi implicado na dieta porcina. Aí sí, eu son vegano. Sigue loitando, rapaz. A ver, está todo nese paquete. Seguide as instruccións e colledes o outro paquete nese punto. E levádelo ao outro punto, seguindo as instruccións do primeiro paquete. Ali facedelo intercambio co paquete que vos van dar e volvedelo traer ao punto inicial. Ali xa estará o xefe cos puntos que tedes que seguir para recoller o vosso paquete. Claro. Clarísimo! O matadero ten máis ambiente que isto. Que? Un local novo? O paquete de que aquí? E vos que credes que será? Drogas ou medicamentos? Igual é comida sen gluten. Sí, ao mellor os medicamentos están dentro do envoltorio. O que nos faltaba! Vale, tranquis, Aínda están lonxe. Témolo tempo xusto para intercambiar a esta señora pola mercancía. Cada día vexo máis lonxe a xubilación, tú. Veña, Ariel, que non poden escapar. Non poden. Veña, funciona o carallo do GPS ou que? Ui. Que digo eu? Que da conciencia ecolóxica e tal está ben, pero podían terme deixado rodines, non? Tamén tes razón. Veña, non me deixes. Ai, non me deixes. Ai, non me deixes. Ai, non me deixes. Ai, non me deixes.